Quen quere unha garabata, unha colonia ou uns calcetíns, podendo celebrar o Día do Pai cun saboroso menú. Este ano, no Obradoiro de Hostalería do Salnés propóñenos conquistar aos papás polo padal. Por el Día del Padre queríamos hacer algo distinto, pero tiene que ser algo sencillo para que sea rápido y poder disfrutar del Día del Padre toda la familia y que no sea muy elaborado para que ni el padre ni la madre dediquen mucho tiempo y poder disfrutar más el día. Es una buena manera de celebrarles el Día del Padre, para que mamá y papá no trabajen mucho y así nos acompañen los hijos también. Así que a idea que se lles ocorreu aos alumnos do Obradoiro foi facer un buffet libre para que cando chegue o momento do xantar ninguén teña que estar pendente dos fogóns. Tenemos unos entrantes, que es una tortilla de patatas, por supuesto, una empanada gallega de atún, tenemos una tabla de quesos, un salmón, también tenemos ensaladilla, tenemos un arroz de verduras y una paellita. Ademais, o grupo preparou tamén varios cócteles para acompañar tamén sobremesas como esta xelatina que conquista pola boca, pero sobre todo polos ollos. Hemos preparado una sangría de cava, hemos preparado un San Francisco y luego hicimos unas gelatinas para los niños y algunos cócteles sin alcohol para niños también. A elaboración deste menú do Día do Pai forma parte das prácticas que desenvolven os alumnos do Obradoiro ao longo da súa formación. Una práctica un pouco un ensayo para poder de cara al futuro laboral ya saber a lo que nos enfrentamos, claramente. E mentres a formación avanza a bo ritmo, o futuro laboral semella que comeza a despexarse para este grupo. Aínda non remataron o Obradoiro, pero xa están a recibir ofertas de traballo. Estamos ya recibiendo ofertas y esperamos que ahora con esto del coronavirus que se vaya mejorando un poco y de cara al futuro pues poder obtener un empleo. Esta edición do Obradoiro de Hostalería do Salnés comezou no pasado mes de decembro e rematará en setembro.